Entonces vamos a ver, normalmente recollétanse 7 ou máis ervas. Sempre teñen que ser de número impar. Entonces, as ervas teñen que ser, as que se recollan, teñen que ser sempre en número impar. Eu as que lexira, por ser así as máis comuns en Galicia, escollín 7, pero como dixo Conchi, nos levamos un montón de anos traballando coas ervas durante todo o ano e entonces sempre localizamos, pois había que contar cantas temos, pero teremos 30 e tantas ao mellor, non? Ben, entonces as máis corrientes son hipérico ou erva de San Juan, a malva silvestre, que había unha pouquiña arriba. Había unha pouquiña arriba, que eu mañan podo traela, romero, fiuncho, a erva luisa, as rosas silvestres tamén se poden poñer, o fento, o fento macho. Bueno, aquí pon máis, bueno, entonces, o que hai que... E aquí esencial é o poenso e o tromentelo. Logo xa explica para diferenciarlo. Moi ben. Despois está o poenso, como en castellano o poenso? Menta poleo. É a menta poleo, o poenso. E o que é o tromentelo é o tomillo. Aquí nesta zona hai moi pouquiña, porque está prácticamente extinguido, porque era o que decía Conchi, que eso dase en zona de monte que está bastante despejada, nun suelo moi rochoso, e parecese moito o brezo pequeniño que ten unha flor rosa. Está arriba, e cheira espectacular, non ten nada que ver o tomillo que vos de sardinería que ese tomillo. Hai por outras zonas de Galicia que hai mantos enormes de tromentelo. Bueno, entonces eu tiña, vamos a ver, sigo por aquí, vale. As follas de figueiras que estou vendo aí tamén. Todas as que temos ali son un montón. Vale, vamos a seguir andando a ver se busco o resto que tiña. Porque era para mañá, que tiña pensado. E despois nos ríos hai diversas variedades de fento, que está o fento macho e despois ainda está outro fento. E se queredes podemos coller unha folla daquela e cando pasamos por o río vemos as diferencias, sí? Mira, coller un ali, ou eso, sí, xa está aí. Vale, ai... Cuidado que corta. Ainda aí arriba outra variedade. Sí, este tamén. Este é un dos típicos. Quero dicir dos máis en todo Galicia. Fento macho. Este es el fento macho. Sí. Estoy cansada de conocerle y no sabía que era el fento macho. Claro. Que es más alargado que el de la No se ramifica, hembra, ¿no? sale a folla desde casi de dochan, ¿no? Yo sabía Sí, que era el fento, sí. pero, o sea, yo As no esporas sabía que era son el fento macho. redondas e as outras son alargadas, non ovaladas. A do corriente non sei, porque con este tempo que ten outro sistema Vale, reproductivo... pois as da femia sí que son ovaladas. Dentro el hecho real. Dente bruño en galegos. E propiedades medicinales, e iso che salen. E despois, se mañán facemos un ritual, pois para deixar as tristuras, as enfermedades, e pedir pois máis prosperidade, paz ou que sexa, pois usamos isto. Os anos hai un montón desa flor. E podedes coller a flor e secala, porque eso vale vos pois para a piel, para o cuidado da piel, se sabedes facer crema, senón como infusión. E facedes un lavado e agardades como un tónico facial. Bueno, claro, nós levamos moito tempo traballando coas plantas, pero bueno, é unha das que ten máis propiedades. Ali había moitísimas, era un campo de quen o teléfono. Para facer hidrolato para xabón? Sí, correcto, podes facer unha infusión, hidrolato non, unha infusión para xabón e podelo facer. Que bonita, Moi bien. Sí, era Unha flor moi bonita. ten unha flor violeta moi bonita e ademais é moi boa para a pel, para os eczemas. Meu pai que estuvo moito tempo encamado, miña nai sempre lle facía os baños de palangana con agua de aciano. E non tiña absoluta a piel maravillosa, que era suave, renovada e evitas todo o que son úlceras incluso, porque se vas cuidando sempre así a piel, tes a piel protegida.
normalmente nas fincas a folla cambia un pouquiño. Sí, é máis corto. E quen ten o teléfono aí pode sacar a folla de... Yo no. Hinojo. Todo eso le llaman Moita xente le chama. O sea, que este no es el anís típico. No, esto es hinojo. Ti cando compras as sementes de hinojo, que as bota ahora ao final de verano, son as que tomas e son para todo o tema de... para os gases, digestivos, sí, inflamación estomacal, para todo eso. Tenis, que tiene también un olor muy especial. Vamos a coger un ramito. ¿Qué es Artemisa? Ai, é que nos arriba. Só come unha ovilla, só morre. Sí, é que este non come ningún animal. Os animales son Só come unha ovilla, É que esto usábase no Imperio Romano para envenenar se plancha. a quen interesaba envenenar. Esta é totalmente invasora. Vides por aí e vedelas por todos os lados. É horrible. É horrible, non deixa nada. máis ou menos, o sea, si é cando as semillas están As mianesas grandes, estrellado. o estrellado, pero hai este normal. Eu sempre comí, están comendo Ay, eso no es. os caracoles ou algún bicho. Vedes que non...